Ola, son Ana Pontón, candidata do BNG á presidencia da Xunta. Ao longo destes días fomos vivindo momentos emocionantes de ilusión, onde moitas persoas nos dixeron que lles devolvéramos a ilusión nesta campaña. Este é un traballo colectivo, pero tamén é evidente que tivo moito que ver ese debate no que puidemos contrastar co candidato Núñez Feijóo as propostas que ten o BNG para que os galegos e galegas avancemos, progresemos. A Galiza que ti e eu queremos é unha Galiza diferente a esta triste que nos deixa o señor Núñez Feijóo e o Partido Popular. Nos queremos unha Galiza viva, con dereitos, con futuro, unha Galiza da igualdade, onde se acabe coa precariedade e onde a xente teña oportunidades. Para poder construíla é importante que o fagamos entre todos e todas. Sei que hai moitas persoas que neste momento están dubidando que facer o 25 de setembro. Eu pídolles a súa confianza, porque é moito mellor ir a votar o 25 que arrepentirse o 26, e porque temos un proxecto para que os galegos e as galegas saíamos adiante, para que teñamos algo que decirlle ao mundo. Somos un pobo que ten todo por gañar, pero temos que creérnoslo, temos que confiar no país. Eu confío en vos. E podo decirvos que darei todo o mellor de min para que a partir do 25 de setembro abramos ese tempo novo no que os galegos e galegas teñan motivos para sorrir. Adiante.